comenzar ca rolda de prensa habitual para dar conta dos acordos de Xunta de Goberno. Como cada venres decidimos facer unha parte e unha pequena comparecencia de prensa para anunciar un vindeiro evento no multiusos do SAR para o mes de abril, en concreto 29 de abril. Un evento que é o concerto de Bob Dylan en Santiago de Compostela, dentro dunha xira que o levará a actuar en varias cidades do Estado. Acompáñame o xerente do multiusos Fontes do SAR, Antón Antelo, e a cuestión é un pouco non só anunciar que continuamos con estos eventos que pretendían reactivar o multiuso. Sabedes que xa presentamos o concerto no seu momento de Tribalistas, de Halloween, que nestes días anunciouse tamén o Circo do Sol para o ano 2020, e nas últimas datas conseguimos atar o concerto de Bob Dylan en Compostela, que xa actuara en Compostela, non lembro exactamente o ano, no 2004, e que vai a volver agora o 29 de abril. Anunciarvos que as entradas sairán a venda o próximo 28 de decembro, non será unha inocentada, a partir das 11 horas, e que a xira de Bob Dylan enmarcase dentro dunha xira no Estado, con cidades como Pamplona, Bilbao e Xixón, ou Sevilla, Murcia, Valencia e Fuengirola, non? Serán, creo que son 8 os concertos que dá no conxunto do Estado, non? Sabedes que dende hai meses intentamos de alguma maneira reactivar o multiusos como lugar de celebración de concertos e de grandes eventos. Sabedes tamén que buscamos para esa reactivación un pouco tamén un modelo de desestacionalización destes grandes eventos fora do que serían as datas quentes da época do verán, ou as datas de maior afluencia de xente á cidade. Así se entenderon os eventos que se viñeron organizando nos últimos meses, e o vindeiro evento será a presencia de Bob Dylan, que eu creo que é unha lenda do rock e unha persoa con un atractivo que vai máis alá de calquer xeración, non? E polo tanto este é o motivo un pouco de facer esta comparecencia previa á rolda de prensa da Xunta de Goberno, e cedolle a Antón tamén a palabra por se queren engadir cuestións ou poñerse o voso dispor para calquera pregunta que teñades ao respecto. Entón, ¿Qué tal? Bo día. Gracias a todos. Dar as gracias evidentemente ao Concello de Santiago como parte da xestión de multiusos, porque senón non sería posible traer esta artista a Santiago, non? En canto a enmarcar un pouco este evento dentro do que é a xestión de multiusos, moi breve, decir que, como sabedes, o multiusos Fonte do SAR ten como 3 áreas de xestión, que é un deporte e saúde, que pasan 2.000 persoas todos os días por ali. Ao mesmo tempo temos un pouco o deporte federado, e que acollemos varias disciplinas, como sabedes, partidos cada 15 días e outros tipos de disciplinas tamén. E ao mesmo tempo temos estes eventos culturais, un pouco que facía referente Martiño, non? E entonces, para cerrar un pouco ou pechar un pouco o círculo e esa vocación de servizo que sempre se tuvo desde a xestión de multiusos, intentar dar esa versatilidade que ten o edificio, intentar compaxinar esas tres cousas, non? Que ao final é un edificio único en Galicia, porque non hai ningún outro edificio que teña unha actividade tan heteroxénea e de tanto servicio como pode dar el, non? Entonces, esa parte, como ben decía Martiño, un pouco desde a miña xerencia, que fai uns meses, intentamos cerrar o Circo do Sol, se pechou con isto, tiñamos que sair, o 2020 non foi por sacalo con anticipación, sino porque é así, saiu a venta en toda España, nas outras cidades, Zaragoza, se veía onde estaba, e se tivo que sacar. Además, se non se sacaba aí, non o tiñamos, non? Entón conseguimos sacarlo adiante, e ao mesmo tempo, hasta con Bob Dylan, que creo que esta é a liña que queremos seguir tamén desde a xestión, intentar traer artistas internacionais de relevancia que poñan non a un
impacto económico na cidade que se o ten este tipo de eventos, sino un impacto social tamén, non? Que poñan a cidade no isto e que ao mesmo tempo revirtan en que ofrecer a oportunidade non só a Santiago sino a Galicia de poder presenciar un evento deste tipo, non? Sobre o concerto, decirvos que vai na liña de, bueno, non necesita presentación, é parte da historia da música viva, coñecedes todos a Bob Dylan, e indicar que sí que a referencia vai un pouco a que este é un concerto intimista, dentro da súa versatilidade como músico, como sabedes, tocou diferentes xéneros e mezclou diferentes xéneros ao mesmo tempo, pero este vai hacia un tema intimista, hacia un tema do gran cancionero americano e, bueno, moi exclusivo, non? Digamos, un Bob Dylan diferente ao que foi no ano 2004, máis con rock and roll, e, bueno, pues ten a pinta de ser algo moi exclusivo dentro das exclusividades a que é Bob Dylan, pues ese concerto intimista, incluso referencias á súa infancia, bueno, eso vai un pouco a liña nese sentido, non? E nada, pola miña parte nada máis. Se queredes algunha preguntiña que tendes con referencia ao concerto, pois aquí estou a vosa disposición. Alguna cuestión sobre isto? Moi ben. Pois... Nada, por moitas gracias e nada, gracias a todos. Queda pasado. Moi ben. Damos logo comezo a rolda de prensa que, como cada semana, dá conta dos acordos de xunta de goberno e poñome a vosso dispor logo para calquera aclaración que haxe sobre os mesmos ou sobre outros asuntos de cidade ou sobre outros asuntos xa de país ou internacionais ou mundiais. Empezamos ca orde do día porque ademais é bastante densa, así que vou intentar ser sintético. Os primeiros puntos son, como sempre, puntos de licencia, unha licencia de creación de nave no lugar da Barcia ou para a rehabilitación dun edificio con destino a vivenda unifamiliar na calzada do Carme de Abaixo, ou unha rectificación dun erro material no que fora unha concesión de licencia que non afecta a concesión no ano 2017 para a construción dun novo edificio de vestuarios no lugar de Formarís. Hai tamén un punto que resulta bastante incomprensible se lle dá lectura ao título do mesmo, que é o punto 5, ven a ser fundamentalmente unha legalización dun café bar que tivo unha licencia municipal, unha solicitude de nulidade desa licencia por parte de particulares, un rexeitamento por parte do Concello, unha estimación parcial dun xulgado que obriga a reiniciar o proceso de legalización coa licencia e a derivar ese proceso de legalización para a maior seguridade xurídica ao Consello Consultivo. Fundamentalmente un proceso de legalización dun local de hostelería histórico de Santiago. Logo hai tamén unha licencia para a agrupación e segregación de parcelas no camiño dos Vilares. Hai tamén unha modificación duns lindes en resultado dunha segregación dunha parcela en Portela de Villestro. Hai tamén a cesión, a solicitude de TUSA de cesión dunha parcela municipal 223 que forma parte do subcato durante 20 anos para depósito de vehículos de longa duración. Sabedes que nestes momentos o Concello, a través de iniciativa privada e tamén dunha maneira mixta, vai se dar servicio aos usuarios do polígono da Costa Bella, está a impulsar a construción dunha zona de estacionamento. Parte desta zona de estacionamento vai ser para vehículos, depósito de vehículos de curta duración, do que se chama os típicos vehículos que se retiran co servicio municipal de grúa, corta duración, e o que estamos a facer co acordo de hoxe é a cesión dun terreno
para o depósito de vehículos de longa duración. En estos momentos o Concello está pagando por ese servizo tamén de acoller vehículos de longa duración ou que non son retirados automáticamente ou que teñen determinadas problemáticas, e o que fai aquí a sociedade Tusa é solicitar unha cesión dunha parcela municipal que forma parte dun sub-4 para depósito de vehículos de longa duración. Logo está un aumento dun prazo para solicitar licencia despois dunha cesión duns terrenos para o Consello Regulador de Carne de Vacún de Galicia. Asinouse un convenio, tiñan un prazo para solicitar a licencia, están cun concurso arquitectónico de ideas e, polo tanto, piden unha ampliación dese plazo para solicitar a licencia que se concede. Hai tamén o inicio da recepción das obras da repavimentación da avenida de Vila García entre as avenidas Rosalía de Castro e Romero Donallo. Isto non é a recepción definitiva, que se fai inicia o procedimento. Sabedes que a empresa todavía está obrando en prazo, ainda así solicitouselle que de alguma maneira puidera rematar para as datas importantes destas festas, entendéndose por elas 24, 25 e final de ano. Bueno, hai que agradecer que rematáronse as obras e o que se inicia a recepción das mesmas, pero vai haber apertura tanto da zona da Praza de Galicia como da propia rúa da avenida de Vila García para que poida haber un uso da rúa, que ainda que non é un uso definitivo porque se está a proceso de recepción e pode haber algún tipo de corrección, poida facerse uso da rúa nestas datas de Nadal, sobre todo vencellando o tecido comercial da rúa. Hai tamén varias propostas de prórroga de alugueiros, logo irá algún nas vías de urxencia do que son todas as oficinas municipais na rúa Presidente Salvador Allende. Sabedes que aí están as oficinas de recadación, as de servicios básicos, as de atención ao contribuinte, atención á cidadanía, e o que se fai é prorrogar por un ano os alugueiros que xa se veñen mantendo de aí tempo con estos departamentos e con estos servicios. Hai dúas propostas de devolución de fianza de varios contratos e hai unha proposta da concelleira delegada de persoal, que neste caso María Rozas, en respecto a un acordo de mesa de negociación con sindicatos, polo cal acordouse a eliminación dos descontos nas baixas por incapacidade temporal. Sabedes que hai unha serie de descontos se unha persoa ten unha incapacidade temporal, unha baixa de saúde, pois en este caso que se chegou ao acordo de que non se van a exercitar esos descontos, vai haber unha compensación, co cal a persoa que teña a mala sorte de ter unha baixa temporal por cuestións de saúde vai a percibir o 100% do seu salario. Hai un recoñecemento de obrigas do que foi o 11 Premio Internacional Compostela de Albos Ilustrados para pagar os premios. E logo hai varias aprobacións de proxectos. Sabedes que o procedimento administrativo aprobas o proxecto, logo virá a outra xunta de goberno os inicios de licitacións e logo a adxudicación para o inicio das obras. Estos son as aprobacións dos proxectos constructivos co seu orzamento, pero non todavía o inicio de licitación. E hai unha aprobación dun proxecto de instalación de cuberta portante para a área de xogo infantil de Fontiñas por 137.000 euros, IVA incluído. Hai tamén a aprobación dun proxecto para a reparación dun muro entre as rúas París e Luxemburgo en Fontiñas por 323.000 euros. Hai a aprobación do proxecto de reparación do que é a cuberta dos vestuarios do campo de fútbol de Santa Isabel. Sabedes que se fixeron na zona das gradas traballos de accesibilidade e cambiouse o céspede. Vai tamén este proxecto para a reparación da cuberta do que ten que ver cas gradas e cos vestuarios do campo por 187.000 euros. Estos son proxectos que quedan aprobados e que agora, en breve, se iniciará a licitación. Non sei se todos están vencellados os novos orzamentos ou a proposta de novos orzamentos, co cal, no momento que sexa posible, se iniciará a licitación, período de licitación de 2-3 meses para iniciar logo a adxudicación e as obras. Esta é a parte de aprobación dos proxectos. Hai un recoñecemento extrajudicial de crédito polo que é a presencia do Concello en varias comunidades de propietarios de edificios da cidade por un custe de aproximadamente 5.000 euros.
Hai tamén a aprobación dun modificado dun proxecto, en este caso xa en execución, é unha millora da actuación que se está a facer tanto no tema de instalacións de electricidade para o campo deportivo e vestuarios no campo de fútbol de Lamas de Abade. Na execución detectouse a necesidade de incorporar unhas mellores, o que se fai unha aprobación dun modificado dese proxecto. Logo, hai unha dación de contas da concelleira delegada de Políticas Sociais da adhesión do Concello ao convenio entre a Xunta, o Sergas e a FEGAN para programas de atención e protección da saúde. Ten que ver co servicio da UMAT, que presta o Concello de Santiago, e polo cal recibe un financiamento en base a este programa de 532.000 euros para o funcionamento da UMAT. A xustificación de diversos convenios de subvencións nominativas. E o que hai tamén é a resolución da convocatoria de subvencións de cooperación ao desenvolvemento do ano 2018. Sabedes que esta é unha liña de subvencións pioneira no Concello de Santiago, que comezou no ano 2017 e ampliouse no 2018 e que de alguma maneira subvenciona accións de cooperación internacional en diferentes partes do mundo. En este caso, que houve unha adjudicación a 6 proxectos por unha cuantía de 118.000 euros que serán presentados pola concelleira responsable Concha nas vindeiras datas públicamente, e que hoxe resolveuse a concesión destas subvencións. Tamén deuse conta pola alcaldía dunha asignatura de convenio entre o Concello e a Cámara de Comercio de Santiago para este ano 2018, non o que ten que ver con asesoramento e internacionalización de iniciativas económicas da cidade e estrategias por unha cuantía de 15.000 euros. Aprobouse tamén na Xunta de Goberno o proxecto de orzamentos para o 2019 cas bases de execución e cadro de persoal. Queda rematada, polo tanto, toda a tramitación orzamentaria que tivo que ver primeiro cas aprobacións das sociedades municipais e do propio auditorio dos orzamentos de parte, coa negociación na mesa dos representantes sindicais do Concello, que recibiu o apoio de todas as centrais sindicais o orzamento, e agora que a aprobación en Xunta de Goberno. Quedaría rematada a tramitación, que queda a expensas da celebración do Pleno, que se todo vai ben, nos gustaría que fose antes de final de ano. Eso vai ter que ver ca tramitación da comisión informativa, e o que a tramitación orzamentaria está pechada, as pensas de fixar ese pleno e esa comisión de economía para debatir o orzamento. E logo, nas relacións de urxencia, dase conta da asignatura do convenio entre o Concello e a Asociación Deportiva Hermes para o desenvolvemento do 8º Campus Vero Boquete, que xa é unha tradición na cidade nas datas de Nadal. Hai un decreto do Concelleiro Delegado de Medio Ambiente do desestimento nun proceso que é un recurso judicial que ven de longo do Concello. Non sei exactamente que expediente concreto, non lle encontrei especial importancia, e que recibiu unha sentencia en contra dunha denuncia que puxera o Concello, que se falle desistir porque enténdese que non ten viabilidade a estrategia que se plantexara no seu momento. Se alguén ten interese, a través de Inés facemos vos chegar o caso, pero non ten maior trascendencia. E logo hai unhas licencias de obra que estaban condicionadas a varios estudios de detalle que se aprobaron onte en pleno e que se conceden, que non son menores e que teñen que ver ademais cunha zona que en pleno proceso de crisis quedou parcialmente sin desenvolver, como é a zona do SUM 14 no Castiñeiriño, na zona fundamentalmente, aí aparece da Rúa Manuel Ceruelo, pero que ten que ver cunha concesión de licencia de obras, a primeira para a construción de 41 vivendas de locais comerciais, 91 prazas de garaxe, 41 trasteiros, na rúa que decía, que no SUM 14, e logo tamén unha segunda licencia de obras para a construción de 52 vivendas, locais comerciais, 112 prazas de garaxe, 52 rochos, que o do rocho resulta curioso, na rúa Manuel Ceruelo 8, que tamén é o SUM 14, é a zona do Castiñeirino, que está detrás do Paz Nogueira, non sei se sabedes, e que é unha zona que quedou sin desenvolver
moitas veces eso conleva bastantes molestias, porque sí que hubo unha parte que está desenvolta, pero a nivel de mantemento, porque non está rematado as urbanizaciones, nin tampouco as recepcións, e entendemos como positivo o feito de que se poidan seguir desenvolvendo dentro do proceso que parece que hai de reactivación do que é a iniciativa promotora na cidade, e tamén tendo en conta que en moitas áreas en plena crise quedaron sin desenvolver, xerando moitas molestias a moitos veciños, e a prioridade deste goberno é deixar rematado esas áreas de desenvolvemento antes de plantexarse calquer outro tipo de cuestións. Hai unha autorización para unha transmisión do contrato dunha aplicación de xestión informática que é o XIS en servicios sociais a favor de Indra Solucións. Ten que ver cunha absorción empresarial da cal o Concelleiro Delegado de Informática toma conta e traslada a Xunta de Goberno para autorizar. Apróbanse tamén as bases reguladoras da concesión da subvención ao Concello para unha intervención xa executada ao longo deste ano, que foi unha actuación de mellora do itinerario fluvial de ponte a ponte no río Sarela. Isto tivo un cofinanciamento do Consorcio. O Consorcio vende a aprobar as súas subvencións nominativas do 2018, e o que facemos é tomar constancia desta aportación do Consorcio, esta actuación, que estaba tamén financiada con fondos da Diputación e que xa se executou. Logo hai unha venda dunha parcela municipal do 20% dunha parcela que era propiedade do Concello, situado á altura de Cornes, no polígono 2 do sub 2. Hai unha venda dunha parcela que sabedes que nos últimos anos intentamos de alguma maneira colocar patrimonio municipal e parcelas para o desenvolvemento a venda, en este caso unha parcela de participación municipal do 19,88%, pola cal se vai a recibir 502.000 euros. Evidentemente, todos os ingresos que un concello ten por venta patrimonial en desenvolvementos urbanísticos non pode destinalos a calquera cousa, tenos que destinar a actuacións de obras, de execución de interese público, e estes cartos que se ingresan por a venda desta parcela serán destinados no orzamento 2019 a determinadas actuacións de execución de obra pública e de actuación de interese público. Logo hai tamén outra prórroga doutro dos alugueiros que quedaba na Rúa Presidente Salvador Allende, en este caso destinado a oficinas municipais, ao Rexistro Xeral. Hai unha proposta de Xanduro relativa a xudicar o contrato de arranxo de 2 vehículos do Servicio de Emerxencias de Extinción de Incendios e Salvamento do Concello por unha cantidad de 39.000 euros. Hai unha aprobación de recoñecementos extrajudiciais co peche do exercicio, porque dentro duns días pechamos o exercicio, que teñen que ver tanto cunha certificación que quedará pendente do centro xa inaugurado do Cívico Romaño, dos sistemas de seguridade de alarmas, dos ascensores, do suministro do gas, do renting dun vehículo para a policía local, e tamén unha serie de recoñecementos de facturas do que foron festas da Ascensión e que foi o apóstolo fundamentalmente de equipos de iluminación e de apoio técnico. Logo hai unha proposta do Concelleiro de Medio Rural, de Rafa Peña, relativa a aprobar un modificado dun proxecto de construción para a remodelación e mellor o acceso do polígono do Tambre. Sabedes que a construción da variante de Aradas é importante a futuro contemplar determinadas actuacións dentro do polígono para a cuestión de mobilidade e de tráfico. Esta é unha modificación dun proxecto que queda aprobado que contempla unha actuación a través de establecemento, en este caso, dunha rotonda no que é a finalización da variante de Aradas, con un orzamento que vai máis alá de 200.000 euros e que figura tamén no orzamento 2019 para poder licitar e poder executar. E logo tamén aprobouse o proxecto de acondicionamento do aparcadoiro na parcela R4, reurbanización da Rúa Altiboia, fase 1 aparcadoiro, e toda a zona, a ordenación de toda a zona que hai
ao redor do conservatorio para estacionamento, unha bella demanda tanto do barrio como do conservatorio para xerar ali unha zona de estacionamento e gañar bolsas de estacionamento para os vehículos, non só da xente que vai ao conservatorio, como dos traballadores, como tamén dos veciños da zona. Hai unha aprobación tamén dun proxecto que vai a desenvolver o propio Concello en traballos de urbanización e melloras medioambientais e que o vai a facer a través desos programas que recibimos de Obradoiro de 7 meses de formación de rapaces e rapazas, en este caso un acondicionamento dunha parcela no polígono do Tambre, que pretende a futuro, unha vez que está acondicionada, destinarse a un área municipal de promoción económica vencellada sobre todo a cuestión social e a cuestión do desemprego. E hai unha paralización temporal nunha obra que está prácticamente rematada, que son as obras de accesibilidade que se fixeron en Fontiñas. A paralización ten que ver con que falta o pintado do pavimento e mentras non mellora un pouco o tempo non se pode acometer ese pintado, e para que non lle conto tempo á empresa que está executando a obra, paralízase hasta que mellore un pouco o tempo, poder reactivar e facer rematar a obra co pintado do pavimento. E con todo isto, esos son todos os acordos de Xunta de Goberno que depois de onte dun pleno hasta as 9 da noite está moi ben, porque así non nos relaxamos en ningún momento. Así que empezamos, se queredes, por manter un orden con algunha destas cuestións que vos suscita algunha dúbida, algunha información complementaria que vos podo dar o ben ao servicio de prensa a posteriori. Póñome ao vosso dispor e logo imos sobre outros asuntos de cidades e queredes outros asuntos de outros ámbitos, por manter a orde. No tema da recepción inicial das obras da Avenida de Vila García, quería saber, comentou vostede que se van a facer algúns cambios. Non, comentei, xa se están facendo en algúns casos, en Pasos de Cebre, en algúns cosas. Comentei que a recepción non significa a recepción definitiva, é o procedemento, non, que vai acompañado tamén da reapertura da rúa. Con isto quero decir que moitas veces os procesos de inicio de recepción aínda tardan porque detectanse determinadas cuestiones. Algúnas delas, como pudo ser no pavimento, algunha das cuestións que se estaban a pôr en marcha ou dos Pasos de Cebre xa se están actuando sobre elas, ou xa se actuaron, vale? En este caso que se fai o inicio da recepción tamén para permitir a apertura da rúa mentres non se remata a recepción e poder darlle un uso. Perdoa, pero sí. A miña pregunta iba máis porque había algunhas cuestións que reclamaban os veciños que non están así máis conformes con algunhas cousas. Si van a facer algúns cambios antes desa, sei que hai anunciada unha xuntanza para comezos de xaneiro. A través da Asociación Raigame de Veciños, claro, non sei se van a facer algunhas... O que me comentou Rafa é que algunhas das cuestións a que afectaba Pasos de Cebra e a que afectaba algunha de canalizacións de auga no pavimento que podían ser perigosas para ciclistas, eso xa se está actuando. Xa se está actuando, non? Outro tipo de cuestións xa son cuestións máis dos materiais que condicionaban o proxecto. Non me sinto capacitado para decir se vai a poder actuar máis ou únicamente se de alguma maneira responden ao que figuraba no proxecto e ao que nos condicionou o patrimonio no momento de facer a actuación, porque non me canso de reiteralo que zona de Camiño de Santiago e tivo uns condicionamentos de materiais especiais. Sei que vai haber unha xuntanza veciñal, creo que o 3 de xaneiro, e a través da Asociación de Veciños Raigame no Ensanche, e o que fixemos hoxe en Xunta de Goberno únicamente foi o inicio da recepción, pero ainda ten unha tramitación. Algúnas das actuacións de reclamacións que xa se fixeron xa se atenderon, e o importante con este inicio de recepción era darlle apertura á rúa aos vindeiros días para que poda haber un aproveitamento da mesma nestas datas de Nadal para o tecido comercial. Algúna pregunta máis sobre as cuestións de Xunta de Goberno? Eu quería facer unha, pero eso é o que comentabas que se aprobara, que era todo isto para a aprobación do presuposto. Entón, que un pouco máis alá, se hai data para a comisión informativa e se hai algún tipo de conversa cos grupos para ver se ese pleno antes de final de ano pode... Non vai a depender, en principio hai vontade de que sexa antes de final de ano, vai depender un pouco dos traballos de emendas e de tramitación da Comisión de Economía, vale? En principio era ser, incluso poñéndonos na cuestión, as emendas que fan os orzamentos dentro da lei de bases de réxime local están moi tasadas, son por cuestións moi específicas, teñen que estar moi xustificadas, non poden ser emendas de quero 5 millóns máis para isto, non? É dicir, se tú fas unha proposta tens que decir de onde sacas, onde pos, a nivel de ingresos está tasado.
Pois non sei se está convocada, logo che damos a data, porque hai que cumprir con unha serie de días agora para que se poda acceder. Hubo procesos de diálogo dende setembro, non? É certo que en estes momentos non nos atopamos ao longo destes meses a mesma receptividade que para os outros exercicios orzamentarios, non? E é certo que seguramente condicionada polo proceso electoral e preelectoral. Dito isto, traballamos no documento definitivo que pode ser emendado, pero é certo que a marxen para as emendas é moi pequeno porque está moi tasado e moitas veces son os propios habilitados os que de alguma maneira peneiran que emendas se axustan aos supostos legais ou non. A orientación do orzamento, e eu creo que xa o ten dito María Rozas, atendeu tamén a esta pouca receptividade que hubo nomeadamente nos socios preferentes BNG e PSOE, non? En que sentido? Que no capítulo de investimentos adoptouse unha posición de, creo que dos 12 millóns, 7 millóns dos investimentos son acordos por unanimidade do conxunto da corporación en solicitudes de investimentos. Entón, buscouse a fórmula de asuntos que se levan a pleno pois diferentes grupos son aceptados ou son acordos por unanimidade de dotalos de financiamento. Outra parte teñen que ver cos orzamentos participativos e o que decidiron os veciños e veciñas, e outra parte cos compromisos que hai a Xunta. Hai dúas liñas de compromisos que a Xunta. Unha é a primeira fase da intermodal que xa está licitando a Xunta e que nós temos que facer unha aportación, e outra é o protocolo de actuación nos camiños de Santiago da cara ao 21 que o Concello tamén ten que facer para o ano que ven unha aportación que croido que son de 800.000 euros. Entón, acotamos moito en ese caso os investimentos un pouco polo cambio de dinámica que houve. Normalmente o que se facía era, nos meses previos había aportacións e nos incorporábamos. En este caso, hubo unha actitude, por decirlo así amablemente, máis fría. Entón, o que fixemos foi recoller os acordos plenarios no capítulo de investimentos para... De todas maneiras, eu volvo a reiterar que estes son uns orzamentos que van ser para todo o ano, que hai unhas eleccións en maio, que os orzamentos entre que se aproban, se cargan e se empezan a executar non empezan a activarse até o mes de febreiro, co cal son os orzamentos para actuar no conxunto do ano, sexa cal sexa o resultado das eleccións. E eu fago un chamado ao conxunto da corporación a un exercicio de responsabilidade de que non se empreguen os orzamentos da cidade como estrategia, eu creo que errónea, preelectoral, de desgaste, eu creo que errónea, e que se vexan como orzamentos que van a garantizar unha estabilidade de institución, sexa cal sexa o resultado de maio. Porque sexa quen sexa, evidentemente, aquí cada quen ten as conviccións que ten respecto ao que pode pasar en maio. Evidentemente, nós temos a convicción de querer seguir liderando o espazo de cambio na cidade, e nos gustaría ter un orzamento aprobado, pero estou convencido que calquera outra forza que vai a entrar gustaría ter un orzamento aprobado. Nós nos encontramos no 2015 con un orzamento aprobado polo Partido Popular e era mellor ter un orzamento aprobado que non ter tido ningún orzamento aprobado, porque senón que vai a pasar? Vai a pasar que vamos a ter que levar por cada pleno até as elecciones os modificativos de obras para facer frente aos compromisos ca intermodal, cos compromisos cos programas da Xunta, con outros investimentos, independentemente de que prorroguemos. O capítulo de investimentos é novo cada ano. Entón, eu creo que vai a sobrecargar o traballo e tamén, ao final, os grupos van a ter que posicionar nos plenos sobre esos modificativos continuamente. Bueno, é a lectura que facemos, non? Que estes son uns orzamentos, eu creo, moi bons, pero son de cidade e que se vexan como unha ferramenta de estabilidade e que eso, de alguma maneira, faga virar a posición, nomeadamente a do PSDG-PSOE, que a que ten variado de xeito máis sustancial respecto aos outros anos nos que sempre facilitou a aprobación das contas. Porque o BNG é certo que todos os anos, ou se estivo, votou a favor, non semella que a posición vai a mudar en ese sentido, independentemente que haxa un perfil máis crítico respecto a unha posible abstención, pero sí que queda a sensación de que no PSDG-PSOE está tomada a decisión de tumbar os orzamentos, e eu creo que é un erro. Creo que é un erro, hasta para o propio PSDG-PSOE. Sobre todo cando se está a nivel de Estado solicitando aprobar os orzamentos, cando dende a Diputación se nos pide aos gobernos das mareas que aprobemos os orzamentos como así fixemos, ou cando noutras cidades non parece ser esa posición, senón de facilitación da aprobación orzamentaria.
xa sei que somos unha cidade moito máis interesante electoralmente, pero, home, Da asociación que están ponendo a venda esa feira? nos, non, é un pouco polas declaracións que escoitamos, non? Continuamente e un pouco polo ese chamado a responsabilidade. Hai declaracións públicas que van nese camiño, entón nós o que queremos de alguma maneira é reiterar, bueno, que a Intermodal vai se empezar a executar este ano, ademais da construción da estación de autobuses, que o compromiso do Concello que a Xunta e con a DIF hai que pagalo, que hai que pagar tamén as actuacións da actuación do protocolo de actuacións no Camiño de Santiago por de cara ao 2021, que tamén se vai empezar a executar. É mellor ter orzamentos que non telos. Non vai haber unha rentabilidade especial en 2 meses antes das eleccións. A cuestión é todo o que resta do ano, o de terse o documento aprobado. E como eso para a TUSA, para a municipalización da Hora da Grúa, para a Incolsa, para o auditorio, todo eso. Pero bueno. Eu queria preguntar como as caras da cidade que opinión lle merece ese acordo de patrocinio que acaba de firmar a sede de Compostela con Cobre San Rafael, a promotora da mina de Toro, que parece que non está a gustar demasiado entre a masa social da cidade, do clube, entre os vecinos da norte. Bueno, sabedes cal é a posición non só do grupo de goberno da cidade respecto a ese proxecto, sino me atreveríame a decir, creo que do conxunto da corporación. Hai acordos adoptados, non sei se por unanimidade, dubido de cal foi o sentido do voto do PP, seguro que hai acordos adoptados contra ese proxecto de megaminería sen ningún voto en contra. Eu creo que nunca houve un voto en contra na corporación, co cal hai unha posición política fixada e institucional, non? Dito isto, iso é o que opina a corporación respecto a un contrato de patrocinio con un club deportivo da cidade. Eu aí vou intentar non extralimitarme, non? Que sexa o propio club quen faga a valoración e a súa masa social. Bueno, aí entramos noutro campo. Eu creo que nos debemos sustanciar políticamente cal a posición da institución. A plataforma contra a mina o sabe, témola expresado en múltiples ocasións. Creemos que é un proxecto que afecta a contorna e que vai ter un importante impacto medioambiental, e temos participado en actos da plataforma e incluso en posicionamentos públicos, vale? Logo, calquera entidade deportiva, a hora de buscar patrocinios, pois é soberana e aí terán que ser pois a súa masa social os que opinen que lle pode parecer unha vía de patrocinio ou outra, porque eu creo que aí hai un debate interesante, non? A outros niveis estou me acordando de Qatar, por exemplo. Creo que era patrocinador do Barça, non? É un exemplo, outros tantos, non? Bueno, eu creo que aí entramos en un terreno. Non sei, evidentemente, a posición política respecto ao proxecto está clara. Outro, vou intentar ser discreto. Falando de terrenos complicados... Sí, algo máis sobre a cidade antes de que me entren nos outros terrenos complicados sobre o cal non lle vou a decir nada, nin a él, nin a Quintela. Dime. O tema da depuradora tamén é un tema moi doado. E sobre ese informe que Sí, me gustame que me fagas esa pregunta. Gústame que me fagas esa pregunta. Si ese informe de Aquaes que coloca o cronograma da execución da depuradora en 2027, penso que si se puxo en riba na... No, gústame que me fagas esa pregunta por varios motivos. Primeiro, porque eu saínda xuntanza, Aquaes é unha sociedade dependente do Ministerio, non? Pero con premiso da construción da futura edad na Silvouta por fases, é un compromiso do goberno, do propio Ministerio, non? A Aquaes é como unha sociedade que actúa para cumplir, ten encomendas de xestión para executar esas obras, non? E é certo que si que na xuntanza falouse dun cronograma do cal temos informado, de como máis pesimista falaba de inicio das obras no verán do 2022, non? Eu non teño a documentación que ten Augas de Galicia. O que si salín da xuntanza, e o trasladei en varias ocasións, e está pendiente de falar ca nova presidenta da Aquaes que leva unha semana no cargo, é que na propia estrutura da Aquaes había unha resistencia por todo o proceso que fora no seu momento a tramitación do Souto e a oposición municipal á tramitación do Souto. Ou, por decirlo de alguna maneira, que a posición política do Ministerio non sintonizaba ca posición de Aquaes, non da súa presidenta que acaba de chegar, sino da propia sociedade, non? Pero a que manda é a posición do Ministerio de Medio Ambiente, non?
hoxe, cando vexo unha información planificada vía Augas de Galicia a través dunha información que recibiu da estrutura da CUAES respecto a un cronograma e falando en nome do Goberno Central, bueno, pois digo, veña, un episodio máis na campaña de intoxicación respecto a unha decisión que adoptou o Goberno Central e que adopta o Concello de Santiago e que a Xunta respeta, aínda que non comparta, a aportación de fondos, non? Pero non, ese cronograma de 2027 nin mo remitiu a CUAES, nin o vimos na xuntanza, vimos o cronograma do que sería o inicio de obras e con un cuestionamento por parte do Ministerio do Medio Ambiente de que era un cronograma excesivamente laxo e que podía ser acortado con tramitacións medioambientales reducidas e determinadas cuestións que ali falamos, pero non o vin, pero é un novo episodio que me resulta moi interesante. Teño pendiente unha chamada nova presidenta para saber se eso foi unha posición da sociedade proactiva, que a min me extraña, ou forma parte máis desas resistencias que houve en unha parte de ACUAES e tamén desa posición compartida ca Xunta, non sei se me acabo de explicar ben. Bueno, máis ou menos, pero o caso... A mí me dá a sensación de que na sociedade da CUAES hai unha resistencia á decisión política do novo Goberno Central. Non da súa nova responsable, que acaba de ser nomeada de 7 días, sino da sociedade. É dicir, a CUAES... Hai unha resistencia ás decisións políticas do novo Goberno Central. O novo Goberno Central decide mudar a posición respecto á construción da EDAR. É o Goberno Central o que pon incluso en xogo os fondos europeos. Se os fondos europeos non os mantén, teria que completar con fondos propios. Pero decide, polas razóns sociais, polas razóns da posición do Concello de Santiago, do Concello de Ames, pola explicación de que o proxecto é máis barato e ten menor impacto, decide acompañar a posición que hai na comarca respecto á construción da depuradora na Silvouta. Bueno, a CUAES é unha ferramenta do Goberno Central, quen toma a decisión é o Ministerio de Transición Ecolóxica. Entón, eu o que percibí na reunión é que no equipo da CUAES, non na nova dirección que acaba de ser nomeada hai 7 días, seguía habendo unha posición de resistencia derivada da posición que se defendeu no seu momento no Souto, pero donde manda patrón non manda mariñeiro. Vale, entón a política esta comunicativa da CUAES eu estou convencido que non se fixo explícitamente dende a CUAES ou dende a nova directora e forma parte desa resistencia ao cambio no Goberno Central. Non se está de alguma maneira respetando a decisión do Goberno Central, o novo Goberno Central respecto a este cambio e esta información que sae, bueno, a mí pareceme bastante osada que a Xunta empregue como está a empregar. Pero aquí todo vale. Pero no, iba a decir que... Aquí todo vale. Aquí todo vale con cal de Apocalipse, culpa de Martiño Noriega. O Armagedón tamén. Ainda estou escoitando as declaracións de Agustín Hernández mentras vexo as súas imaxes tirando merda ao río. Todo é culpa de Martiño Noriega. Pero a maiores diso, sorpréndeme que, bueno, pues a vía de diálogo que haxa entre a Dirección Xeral de Augas e o que o funcionariado da CUAES, non estou falando dos máximos responsables, se empregue para, de alguna maneira, cargar contra unha decisión do Ministerio de Transición Ecolóxica e o Goberno de Santiago, o Goberno Municipal. Sorpréndeme. Sorpréndeme. E cales son os plazos que barallades no Concello de Santiago para falar? Nos no cronograma outro día barallouse como prazo máis pesimista, aínda que o director xeral de Augas decía que era reducible e a propia nova responsable da CUAES decía que ao ser un proxecto por fases podían entrar antes en fondos. Barallamos e así o comunicamos o inicio das obras para o verán de 2022. Os fondos podense justificar hasta finais de 2023, pero nunca se nos informou que o proceso de finalización de obras fora no 2027 ou no ano 2043. E puxen de exemplo que incluso esa data de inicio de obras, por antecedentes que houbera con outras actuacións no Concello de Santiago de tramitación, nos parecían moi lansas no tempo e se podían reducir. Non só pensamos nós, sino o pensa tamén a propia Dirección Xeral de Augas. Que un cronograma do que só se falou o inicio de obras aparece ahora completo a través de Augas de Galicia, que o recibiu da CUAES como avó do Goberno Central, que non é avó do Goberno Central, bueno, a mí resultame hai unha mala digestión por parte da Xunta e da Augas de Galicia do que é unha posición do Goberno Central e búscase, bueno, pois todo o que haxa que facer para desacreditala, incluído utilizar unha sociedade do Goberno Central con unha nova directora que acaba de ser nomeada unha semana. Bueno, pois vale. O Concello de Santiago non ten esa información. A CUAES non ya pasou en ningún momento.
E eu teño pendiente unha conversa nos vindeiros días, porque sabedes que vamos a firmar un convenio para iniciar a licitación da redacción do anteproxecto e do estudio ambiental na Sailboat. E tamén teño unha conversa pendiente ca presidente e preguntareille se hubo algún tipo de comunicación activa de Aquaers despois da reunión, e estou convencido que me vai a decir que non. Sí, tamén me gusta que me fagas esa pregunta. Bueno, a mí sorprende a información, primeiro, porque os problemas que está tendo a ter a veciñanza no aviso son problemas derivados tanto da conexión hacia a cultura como das actuacións da Audasa, non son consecuencia de ninguna actuación municipal. E logo porque hai unha información na propia peza contradictoria. Nunha parte da peza dice que sí que acudiu representantes do goberno municipal a falar cos veciños, e noutra que non hubo retorno. O digo a hora de analizar a peza, non? E sí que hubo a visita en un par de ocasións do Concelleiro de Obra, con algunhas actuacións que se fixeron de Tajeas, e tamén en unha ocasión co Concelleiro de Medio Ambiente, que acompañou o de Obras a falar ca asociación directiva, ca xunta directiva da asociación, non? O que a min se me informa respecto ao Concelleiro de Obras, que independentemente das actuacións que eles fagan e que siguen a facer puntualmente, hai un problema estructural co que é a conectividade da P9 hacia a cultura e as actuacións da Audasa na ampliación. E que aí xa se te manda algún requerimento, pero que se vai a reiterar requerimento a Audasa respecto a ese tipo de cuestións. Entón, por resumir, sí que hubo interlocución ca xunta directiva da Asociación de Veciños en dúas ocasións, sí que se fixeron algunhas actuacións puntual, sí que se siguen a facer actuacións puntuais, pero que se entende que é un problema estructural co que foi a actuación da Audasa tanto a ampliación como a da conectividade hacia a cultura, que está afectando o lugar. E como en moitas outras zonas da cidade tense enviado requerimentos e que moitas veces non son atendidos por quen xerou o problema. Non xerou o problema o Concello de Santiago, aínda que intenta atendelo porque é a administración máis cercana, non? E logo, pola honorabilidade do meu pai, eso de mandouse recado a un coñecido do pai do alcalde e o alcalde non o atendeu, eso non o vin nunca mediáticamente. Dentro de pouco teño que poñer en alerta todo o meu entorno familiar. Entón, entendedes, eu aí si pediría, non hai as canles oficiais do Concello. Agora, si é noticiable, non digo que un veciño non dixera que avisou un coñecido do pai do alcalde e que o alcalde non lle transmitiu, o pai do alcalde non lle transmitiu ao alcalde, pero, hostia, eu un pouco por preservar ese tipo de cuestións, non? Eu hoxe estou molesto por eso, especialmente, porque se é noticiable os recados que se lle dan a coñecidos da miña familia na tramitación de asuntos municipais, pobre familia. Entonces a familia debería quedar fora destas dinámicas de información, supoño, por favor, que xa bastante o pasan mal todos os días ca cantidad de lavazadas que me caen nas costas. Entón, bueno, informeime, o que se pode decir, sacando esta cuestión do campo personal informativo, sí que houve visitas, sí que vai a seguir habendo. De feito, se reiterei o Concelleiro de Medio Ambiente a Sanduro que volverá a facer un contacto, e o Concelleiro de Obras, Rafa Peña, estuvo ali en dúas ocasións, actuou en determinadas cuestiones, pero di que hai un problema grave que, bueno, sí que se deriva da peza, que o problema é xerado por a Audasa e pola conexión tamén que hacia a cultura. Entonces, reiteraremos requerimentos e volveremos a facer un contacto. Alguna cuestión máis? Sí. O que me vas a preguntar vos é que non vos vou a contestar. Pensei que iba a gustar a pregunta tamén como as anteriores. Pero mira, que cantidad de respostas te destido das preguntas que non me gustan nas últimas semanas. De feito, non paran de decirme que falo demais. Eu o único que intento ser educado con vos, pero que pasa que non vos podo retransmitir a miña opinión política en tempo real todos os días a todas as horas. Se non pasa o que pasa, que facemos un almorzo coa prensa para falar da cidade e só salemos asuntos de Marea. Centralizan bastante a actualidade e mañán
están chamadas a votar os inscritos de Marea, malia as dúbidas que se ponen sobre a mesa desde o sector crítico sobre ese sistema sobre o que parece que non hai garantías e o mesmo resultado podería ser non recoñecido. A nova di que siga adiante, están todavía no aire se Podemos e Esquerda Unida vão facer o mismo. Que opinión deste tema? Pois que agardemos a que os colectivos se posicionen antes de facer calquer tipo de valoración. Eu a valoración que fixen xa fixen no día de onte, no sentido que dixen, evidentemente reiterome nela, non? Pero dado todo este rodopío infernal, eu só podo responder unha cousa: Compostela aberta, Compostela aberta. É dicir, espazo político de goberno na cidade e esperanza en maio do espazo de unidade popular no conxunto do país con outras mareas municipalistas. O demais, o día contraten de opinador en tempo real de todo isto, pois va a meter que pagar, porque así de gratis non. Lo sinto, chicos, que non podo estar retransmitindo todos os días, porque en todas as cosas non depende de min. Eu darei opinión máis puntualmente, pero non. Hai determinados rodopíos nos que que falen os actores, os que toman as decisións. Eu non. Compostela aberta, vou vir aquí con unha pegatina. CA, Compostela aberta. CA se presenta, faltaría máis. Non digo lista. Que a mesma fórmula, sí. Sí, claro. Non ten ningún problema a ese nivel. A 15A o compromiso ca cidade está por riba de calquer dinámica a nivel de país. E constame, incluso das diferentes sensibilidades. Estamos tan comprometidos, faltaría máis, depois deste bombardeo destes 3 anos na trincheira. Parece que eso a nivel autonómico é complexo. Bueno, pero que cada quen responde polo que responde. Nós xa intermediamos na festa e mira como acabou. É dicir, gustan os nosos guateques, xa non queremos ir a outras festas. Bueno, xente...